Bueno, pois boa tarde a todos e a todas os que nos estades contactando aquí a través da páxina da Saga. Hoxe pechamos as nosas xornadas sobre o Entroido de Galiza, que este ano tiveron que ser virtuais por mor da situación sanitaria. Este último día imos ter unha pequena entrevista con Anxo Rosales, etnógrafo, no que imos falar sobre o porco, a figura do porco no Entroido, o seu uso simbólico e ritual. Hola, boa tarde, Anxo, como estamos? Hola, boas. Pois nada, nada, moitas gracias por estar aquí con nós. Bueno, entramos no tema. Como, como definirías ti o estado actual do tema do porco no Entroido aquí en Galiza? A ver, o problema que temos moitas veces é que nos topamos con que miremos para onde miremos, e centrándonos en calquera dos costumes, das tradicións nosas, nos topamos con que non hai bibliografía, non hai, e digamos que o que hai é moi superficial, non? Entón, con respecto ao porco como animal común na nosa cultura, que unha e outra vez se fala del, e sobre todo o tema da matanza, o que unha e outra vez sai, non? Se nos paramos realmente a pensar e a decir que sabemos deste tema en concreto e concretamente da súa relación coas datas do Entroido, non? Que sabemos? Vemos que non hai obxecto de estudo como tal, porque non hai datos. Hai 4 cousas soltas que sabemos, pero que fora diso realmente non sabemos nada, non? Entón, a raíz dun artigo de hai uns anos, a dimensión que eu, polo menos, estou topando a este animal é realmente fascinante, non? Porque tanto é así, probablemente vou exagerar ao dicir isto, pero que con respecto a un tema en concreto como é o sacrificio, estamos realmente no núcleo duro, a nivel de teoría antropolóxica, estamos no núcleo duro cando nos fixamos que datos obtemos, non? Que datos temos dende aquí, e cando digo dende aquí non só dende Galicia, sino dende Europa, vemos que hai chicha, nunca me Hai chicha. hai chicha neste caso, non? É un campo aberto, entonces. Completamente. E para mí sí é importante que o que vayamos a decir agora é que todos estes datos o único que ninguén espere respostas concretas e definitivas a certas preguntas, non? O sea, que digamos que, por iso sí que estou de acordo contigo, que é un campo completamente aberto e sobre todo que os datos que manexamos, que o valor que teñen é sobre todo, isto é fundamental, ten sobre todo a de abrir ou formar un cuestionario, unha enquisa sobre o cal temos que traballar despois sobre o terreno, non? Estes posibles camiños que vamos ver, realmente hai que traballalos despois a fondo, non? Para min, digamos que é o punto fundamental co que temos que quedarnos. Dou por feito que necesitaríamos como unha especie de cuestionario con preguntas para preguntar, porque os temas son moi diversos, non? Sobre o porco, non? O sea, cando un fai traballo etnográfico, a cada datos de aquí, a cada datos de acolá, entonces, para que non quede na mera anécdota, ou por chamalo de alguna forma, necesitaríamos estandarizar un cuestionario para facer un traballo profundo sobre o porco, non? O Entroido. É o que te refires? Sí, é sobre todo porque, a ver, un dos traballos previos, lógicamente, é, digamos que esgotar a bibliografía. Pero, cando un ve
cando un se pon sobre o papel e ve que datos se manexaron ata agora e cando finalmente chegas a un lugar calquera e falas coa xente, saltan cousas que evidentemente, claro, son sorpresa porque hai ese descoñecemento, volvo a dicir, a dimensión que ten ou que pinta non ten nada que ver con o que podemos, a idea que podemos formarnos ao ver a bibliografía da que dispoñemos, non? Ese é o problema fundamental que vexo. Bueno, pero eso está moi ben, non? Para un investigador etnográfico eso sona genial. A mí, polo menos, pareceme, non sei, moi ben. Claro, pero o problema ten o lado divertido, Claro. o de dicir, o que me dixeron, pero hai que ver o lado negativo que ten, e é o descoñecemento do que partimos. Claro. E volvo a dicir, non é só sobre este tema, é sobre calquera un dos temas. Digamos que xa non é só, digamos que non podemos medirnos, a hora de medirnos, digamos que en tanto a desenvolvemento, que normalmente botamos man de datos macroeconómicos, etc., si empregamos bibliografía etnográfica, folclórica, como dato a comparar, imos quedar moi mal parados. Esa é a realidade, desgraciadamente. Pois parece sorprendente porque con todas estas, non sei, no imaginario popular, non? O porco nas festas gastronómicas, o porco, as comidas no Entroido, etcétera, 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 as matanzas, todo eso. Parece increíble o que nos estás contando, non? O sea, é algo que unha vez hasta que non te pos a investigar sobre o tema, non o acabas de creer, non? Porque parece que o porco está en todas partes na nosa cultura, non? Pero pasa realmente, si te paras a pensalo, pasa o mesmo co Entroido. Que sabemos realmente do Entroido? Claro. Quitando a fascinación que teñamos por certas máscaras, todo o sistema creencial que acompaña ao Entroido está desaparecido. E entón, realmente, quitando iso, as 4 máscaras que podamos coñecer, realmente non sabemos nada. Non sabemos que é o que está pasando aí no Entroido realmente. Sería un quebracabezas de moitas fichas, non? De moitas pezas. Sí, todo está por facer. Iso sí que o teño claro, Iso sí que o teño claro. Bueno, entonces dentro deste mar de fondo, que podemos falar do porco, non? O sea, do seu carácter ritual dentro do Entroido, así empezando por xeralidades, non? A ver, sí me gustaría dicir algo. Sí. Os que coñezan a obra de Julio Caro Baroja, si se dan conta de unha das cousas que ele afirma é que na primeira, digamos que no ciclo invernal que vai dende San Martiño aos Reis, el di que este ciclo, digamos que volva a repetirse, pero concentrado realmente na época do Entroido, non? E eu vexo que, en certo modo, no tema do porco vemos un procedimento, digamos que un procedimento igual, semellante, en que certas cousas que pasan na matanza vémolas despois como tamén repetidas, de alguna maneira, na época do Entroido, non? E esa relación entre esas dúas épocas, matanza e Entroido, esa relación parece moi interesante, non? Unha pista a seguir. E nada, se queres eso, empezamos. Sí, por exemplo, afóndanos máis. Sí, o sea, chámame a atención porque realmente o Entroido coincide co fin da invernía, non? O espazo temporal xustamente antes da Coresma, non?
pero tamén coincide no tempo coa matanza do porco, non? Do ciclo anual da matanza, non? Entonces, pois eso a min chámame moito a atención. Bueno, aí en varias lecturas que teño feito, sobre todo de Taboada Chivite e de Mandianes Castro, pois fala da matanza como unha especie de ritualística, non? Tanto no que é o sacrificio do animal en sí, como na comensalidade, no reforzamento dos lazos dos veciños e todo eso. Entonces, por iso chámame moito a atención o que dis que é como unha especie de transposición, no? Da matanza ao entroido o que dis de Caro Baroja, non? Poderíanos especificar un pouquiño máis? A ver, si queres, a ver, con respecto a matanza, antes de pasar entón ao que é o entroido, que realmente sería o obxecto principal da charla. A ver, temos que partir da base de que, en primer lugar, o porco, a importancia socioeconómica que ten. Indubidable. Que tiña, non? Teño aquí anotado unha frase de Sarmiento, non? De como é un marcador justamente económico, do estatus económico do labrador galego, non? Aquel que ten pan e porco para todo o ano, evidentemente era unha casa potente, autosuficiente, non? E despois, para min, fascinante o tema de que isto está sacado do dicionario de Eladio, non? O de ser o goberno da casa, o goberno do ano. Goberno da casa, que é traducción literal de oikos nomos. O sea, a economía ven justamente de goberno da casa, oikos nomos en grego, non? E aí está o papel fundamental, non? Do porco. E é asociado a él como gobernadora da casa a muller, non? Que a principal, unha das súas funcións principais é justamente facer que esa carne do porco chegue a todo o ano, non? Que é un dos temas tamén que cito aí no artigo. Era un indicador de bon goberno logo que o porco durara todo o ano. Todo o ano. Se o porco non duraba todo o ano, era un indicador de que a casa estaba mal gobernada, non? Mal gobernada, sí, señora. O sea que sí. No, sí. E despois, volvendo ao tema ao tema inicial, de que realmente, que sabemos realmente si queres, da matanza. Xa non vou ao tema do entroido, senón incluso da matanza, non? Cando un lle empezan a contar diferentes anécdotas, aparentemente, non? Como que un capador, antes da matanza, lógicamente, un capador se dedicaba a comer os collóns que ia capando e se dedicaba a comelos, non? Ou cando o matador, moitas veces, xa teño topado varias veces en que a figura do matador dentro dun lugar, dunha parroquia, é justamente tamén aquel que prepara os mortos, ou cando hai un defunto, é ele o que prepara o corpo para despois para enterrar, non? Interesante. Despois tamén outro matador que se dedicaba a beber o sangue do peito do animal cando fichaba no momento de matalo, ou os nenos roubando o rabo do porco, loitando por ese rabiño do porco arrincado. Claro, todos estes elementos son anécdotas ou forman parte dese ritual, non? Sí. E esas son esas cousas que digo eu que hai que empezar a incorporar ás nosas enquisas. Moi ben. Volvendo ao que dicías antes do bon goberno da casa, non? Hai un artigo teu que se chama Guardar carnes del día de carnes tollendas, contribución ao estudo do porco no entroido, que editamos aquí na Sociedade Antropolóxica galega, que aí das un dato moi interesante sobre o encontro do porco novo
e o porco vello. Ten algo que ver con eso da boa gobernanza da casa, ou ten algún tipo de significado ulterior ou máis profundo? A ver, lóxicamente, dada a importancia de esa carne, e como decimos, era justamente a muller da casa a encargada de que o vello chegase ao novo. Entón, vou citar aquí unha frase nova sacada da zona do Barroso en Portugal, Sí. que digo que podemos engadir aos que saen no artigo, non? Entón aí tamén hai que presentar nese xantar, o caldo da matanza, a carne bella, bella de porco, sinal de que aínda dura e que a muller non foi desgobernada. E especifica aí tamén que pose quase só para a vista, para saber que aínda há. O sea que digamos que, de feito, a mí xa me teñen comentado que con tal de deixar un pouquiño, xa só reservalo para ese día, dando a entender que, pois eso, non foi unha desgobernada, non? E outro dato que cito, que para min si digamos que é moi visual e creo que explica perfectamente o rito, non? Que tamén en Portugal, falo agora de memoria, non sei se o lugar era Fratel, falo de memoria. A cuestión é que incluso chegaban a coller o porco vello ou o anaco que tiveran agarrado e chegaban a tocar ao porco novo, para que, evidentemente, aí se ve que o que se procura é que haxa unha continuidade, que non haxa esa morte, que non haxa unha rotura entre un ano e outro, non? Que haxa unha continuidade. Por eso eu, de feito, digo que é un animal anual, non? O seu ciclo é anual e esa continuidade hai que asegurala de alguna maneira. Sería outra forma de medir o tempo, non? Sí. Tamén falas aquí no mesmo artigo, non? Un artigo moi interesante que recomendamos a súa lectura, témolo na páxina da web da saga para visualizarlo libremente, quen interese o tema. Falamos de carnes tollendas. Que é exactamente carnes tollendas? Sí, sería, digamos, a chegada da Coresma, onde se retira a carne da comida habitual da xente, non? Na casa. Tanto é así que, eso sí que me teñen comentado en Vilaboa, que o mércores de cinza, cuarta feira de cinzas, que unha das cousas que facían, tamén as mulleres, era ir a lavar a todas as olas, lavalas a conciencia para que non quedara restos de graxa, non? Nelas. E bueno, digamos que unha das denominacións que recibe o entroido, vale? Que relación podería haber entre o entroido e a Coresma? E a prohibición da carne en relación con... Sí. A ver, aí hai unha cuestión que lóxicamente está aí no sentido de o feito de que de alguna maneira o entroido quedara como non sei como expresalo, quedara preso, quedara retido a esa dominado por ese período tanto de Cuaresma como despois de Semana Santa. Lóxicamente se expresa de moitas maneiras, non? Tanto a través da comida como despois a hora do martes de entroido, das infinidade de mortes de mecos, e despois incluso o enterro da sardiña, a ver se despois facemos o comentario de que era esa sardiña en realidade, non? Cito, creo que ao final do artigo, e creo que aí tamén é moi visual,
ese dato, non? Como no o propio martes o coitelo o que se... E o interesante é que especifican que cacheira, non o corpo en sí, o sea que especifican expresamente que é a cacheira. O coitelo co que se cortou a carne da cacheira, con ese coitelo non se pode cortar o pan, non? O pan hai que cortalo con outro coitelo. E despois a típica oposición, non? Tamén o cito, e agora como é de memoria, creo que por Moscoso, Calvo, ahora estou falando de memoria, creo que é por... Non sei se é Moscoso, falo de memoria, non me fagades caso. Onde digamos que tamén hai dous bonecos, son dúas aldeas, cada unha fai un boneco diferente, non? Un é o lardeiro e o outro, perdón, un é, isto sí que teño que miralo, porque agora xa non me lembro, que un é a representación do entroido e a outra sería realmente a representación desa coresma que está chegando, non? Teño aquí, eso, el larfo sería en Calvos, en Fornelos de Montes, entón sería o larfón, que sin, tamén de memoria, creo que indica unha persoa que come moito, e a laceira sería a que ten fame, non? Sería a representación da coresma. E que cada barrio, no último día, o que fai é enterrar o seu boneco no lugar, nalgún lugar do outro barrio, non? Esa loita deses dous períodos, non? Por unha banda o entroido excesivo e a coresma que entra, non? E aquí no teu artigo falas de guardar carnes el día de carnes tollendas. Pareceume moi interesante o feito de que no século XVI un obispo, o obispo de Mondoñedo, ameazara con excomuñón a xente que gardara a carne do entroido hasta o día da Pascua, non? Explícanos un pouco máis ese dato. A ver, o interesante aquí é que algo que se proíbe, ou que se intenta prohibir no século XVI, ainda se facía, supoño que agora, se hai algunha persoa que ainda o fai, me quedaría sorprendido, pero bueno, aunque vou é que algo que se facía ata aí relativamente pouco, ainda o recorda a xente de facelo en Covelo, en Portugal tamén o facían, e entón esa carne, dependendo do sitio, xa digo, uns non lle daban máis valor que o feito de guardalo, e non hai unha explicación engadida a iso, non? Nin lle dan máis valor a ese feito de comer esa carne. Outros, en cambio, dabanlle, era un anaco máis ben de carne, era máis ben de touciño, que se guardaba, e despois o que servía tiña xa, digamos, unha función protectora ou profiláctica, porque se empregaba justamente para na época das labranzas, maio, que é máis ou menos tamén cando cadra a Semana Santa, empregábase para untar o pescozo, sobre todo dos bois, das vacas, para que non se lles hinchara, non? Tiñan unhas propiedades especiais. Despois, tamén, curiosamente, en Irlanda, tópase de novo este mesmo rito, e tamén se guardaba un anaco. Tamén no entroido? Sí, a carne estaba feita no martes de entroido e guardábase ata o domingo de Pascua, e era cando se repartía entre todos os da casa. E tamén o recordo, está no artigo, lédeo. Moi recomendable. Sei que tamén tiña unhas propiedades concretas, non? Aí sí que tiña propiedades concretas e o din, de feito. Sí. E despois, que era para engadir algo máis, pero foisemos santo. Non sei, eu quería dicir algo máis ao respecto.
Tamén falas no artigo dos emigrantes holandeses que chegaron a Pensilvania Sí, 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 sí. e que usaban a grasa dese touciño, non? Dunha peza similar para facer algo parecido ás chulas de entroido, non? Sí, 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 sí. Con que fin? Y claro, aí digamos que as chulas se comían no día correspondente, pero o que facían era guardar, si nos guardamos, xa digo, o do anaco de touciño aquí na zona de Bota, aquí no Concello de Pontevedra. Pero eles, en vez de guardar carne ou de guardar touciño, eles o que guardaban era justamente esa graxa coa que fixeran esas chulas. E tamén tiña propiedades para, sobre todo veterinario, creo que era unha función sobre todo veterinaria, non? Eh, entón vemos eso, que hai toda unha serie de rituais rodeando tanto o martes de entroido como o porco como animal eh, central para este tipo que é o rei, o animal rei, digamos que nestes días, non? Bueno, pois fíxate que isto que falas do touciño, non? Do uso medicinal do touciño. Eu fixen veño de facer un traballo sobre o porco de San Antón. Entonces, parece ser que a orden antoniana, que eran os que popularizaron o famoso porco, despois o porco pasou a ser como unha especie de apropiación cultural, non? O sea, os veciños eran os que tiñan o porco e cuidaban do porco, pero inicialmente era unha figura creada polos antonianos, fixéronse patróns do porco e usaban o touciño para curar o lume de San Antón. Que o lume de San Antón era como unha especie de enfermidade, bueno, era unha enfermidade causada sobre todo polo consumo do cornizo do centeo, que cando se consumía moitas veces provocaba unha enfermidade parecida á lepra, non? O sea, as extremidades volvíanse negras e eles dicían que falaban dun lume interior, non? O sea, de que se queimaba o corpo por dentro e tal. Entón, chamame moito a atención de que esta relación do uso medicinal do porco, non? O que pasa que estamos falando nun contexto do entroido, non? De máis popular, e aquí estamos falando mellor quizáis dunha apropiación cultural por parte da Igrexa, non? Porque supoño que este ritual que se está aquí en Galicia, está en Irlanda, estamos falando dun contexto europeo. Sí. O problema é ese, que descoñecemos, o dato que me das eu realmente o descoñezo, e esa situación na que estamos, desgraciadamente. Sí, o sea, unha situación de que un campo aberto e que, como dis ti, que ten moita chicha e que pode dar moito de sí, non? O sea, se non hai bibliografía, podese crear de agora en diante, non? Salvando a modestia. Pero sigamos co carácter sacrificial do porco, non? Poderíamos considerar o porco como un animal psicopompo relacionado coa morte? A ver, con psicopompo non sei, o que sí que está claro, e sobre todo no tema que ti tamén, no teu traballo, a súa presencia en diferentes datas próximas ao do entroido, lógicamente. Pero hai determinadas datas, sobre todo o San Antonio ou a San Antón Lacoeiro e despois o domingo de entroido son dúas datas onde justamente se fan esas poxas, hai esas cofradías para as almas, e aí sí que hai un tema a seguir, non? Moi interesante. E con respecto ao tema das almas, a ver, na nosa zona, na nosa área, igual non, porque digamos que os datos que manexamos non son explícitos. Pero o que sí que está claro é que, sobre todo no leste europeo, no centro de Europa, moitos investigadores o que sí que teñen claro é que tanto
nese duodenario místico, neses 12 días que van, sobre todo, eses 12 días que van de Nadal ata Reis, como no Entroido, Ano Novo, Reis, o que sí que teñen claro, e o din explícitamente, é que moitas veces as máscaras son representacións ou representan, digamos, que aos mortos, non? As almas. No, insisto, que nos aquí non, desgraciadamente non temos datos explícitos que podamos facer ese tipo de afirmación. Pero o feito de que, xa digo, tanto polo San Antón como despois tamén ese domingo, esas poxas que se facían en diferentes lugares no domingo de Entroido, era para esas cofradías das ánimas, non? Entón, esa sí que é unha relación moi interesante que sí que hai que seguirlle a pista. Mencionabas antes o San Antón Lacoeiro, que exactamente? Pois, aí digamos que prefiro que contestes ti. Aí quero poñerte a ti nun brete. Bueno, entendo. Se queres, sí que che digo, douche datos, sobre todo de localidades onde eu sei que se facían, non? Entón, aí, por exemplo, en Covelo, en Santa Mariña de Covelo, se facía. En Covelo, Coveliño, na parroquia de Santiago de Covelo, tamén había o seu porco de San Antón, non? En Ourense sei que, e creo que citas no teu artigo, uns cantos lugares, e efectivamente. A ver, aquí temos, digamos que sí está moi ben constatado a presencia dese porquiño de San Antón. Entón, aí sí quero inverter, quero ser eu Bueno, pois era de Boro Chapelota, porque no lugar de Ábedes en Verín, tamén tiñan porco de San Antón, polo San Antón sale o cigarrón, non? A ver, é unha das datas posibles, estou lembrándome agora aquí de Marcón, da parroquia de Marcón, do Entroido de aquí, que empezaba justamente no San Amaro. En outros sitios xa saen en ano novo, en outros lugares por San Brais. Entón, claro, son datas posibles para esa aparición das máscaras, non? Sí, sí, moi... Por iso, interesante esa presencia das máscaras e esa presencia das confrarías das almas. Sí, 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 totalmente. Sigamos co porco e a matanza do porco. Falemos agora da comensalidade no Entroido, non? Que relación hai, por exemplo, no consumo de certas partes do porco co Entroido? A ver, en primer lugar, a comensalidade, e volvo a dicir a esa duplicidade de información ou de costumes que topámolos tanto no día da matanza como nos días de Entroido, non? E entón, unha das cousas que sí que vemos é que tanto na matanza como no Entroido, que aquelas casas que non teñen, que non son de pan e porco, e que non teñen, os veciños máis próximos sí que se ofrecen a darlles, non? Anacos, e xa digo, tanto nunha data como noutra. Ahora ben, é interesante o que din, sobre todo no Entroido, hai unha frase recollida por Lisón Tolosana, creo que era por Palas de Reis, onde din exactamente, a frase está moi explícita, non? Que o martes de Entroido hai que comer 7 veces carne de porco, non? E na zona de Avión, tamén a frase que o que quen tiña porquiño, pois entroidaba. Digamos que tamén no artigo falo de que unha das posibles ou unha desas loitas
neste caso intrafamiliares a través do porco, era o que chamaban correr o entroido, era ir os diferentes días de entroido, ir visitarse, convidarse uns aos outros, e onde o fundamental era esa comer, non? Comer, entroidar, polo tanto, é comer porco, é un elemento fundamental, polo tanto. E claro, aquelas casas que non tiñan era pois, importante, non? Que os demais lles ofreceran. Entón, sí é moi interesante, non? En Valdefornela, en Asturias, de feito, dicían todos debían ter carne o día de entroido. Entón, é fundamental. Interesante. Aquí tamén relacionado coa mensalidade tamén hai o consumo de certas partes, non? do porco, do entroido, non? Por exemplo, teño lido por aí nos teus traballos sobre a SOA, non? Que é a SOA exactamente? A ver, o que pasa é que para a SOA temos que dar o salto entón á matanza. Digamos que na matanza si hai dous elementos claves que de feito son os que lle van a dar a esa dimensión que digo que ten o porco, non? Como animal sacrificado. Entón, hai, dependendo dos sitios, vanche contestar a mellor que o primeiro elemento que se comía do porco era o fígado. Noutros casos, tamén un caso curioso na zona tamén de Bora, aquí en Pontevedra, unha das cousas que dicían era que se comía o sangradoiro, que é justamente ese anaco no peito que onde entraba o coitelo, non? Ese debía de ser ese primeiro anaco que se comía. Ahora ben, unha das que máis se repiten, e aquí é onde empeza a coller dimensión o tema, é justamente, por unha banda, o oso da SOA, que sería o espiñazo, pero, e isto é importante, pero sería, digamos que a primeira ou a segunda vértebra cervical, non? Que son o atlas, que é, digamos, unha vértebra moi ampla, e sei que ten bastante carne tamén, non? Entón, a cuestión, e este é importante, é que este anaco na nosa área podía comer ou só comía o matador nun dato que dá, vou facer publicidade, un libro que se publicou o ano pasado, non sei se o vedes, de Xoan Carlos García Porral, A matanza do porco, cultura e tradición, do ano pasado. Hai un dato que dá el que a min veume como auga de maio, non? Porque di que en Zanfoga, que é Pedrafita do Cebreiro, a espiñela do porco, a SOA, só a poden comer os homes, punto. Se a comen as mulleres, estas non quedan embarazadas. Vale. Quedémonos con este dato, vale? Entón, o matador, aquí directamente xa di que só os homes. Despois, no Barroso, de novo, o matador, xa digo, leva o parte do lombo, fai aquí como mestura a dous personaxes que poden comer ese anaco que vos digo, non? E un é o matador, igual como nos datos que manexamos, xa digo, os homes, aí en Zanfoga de Pedrafita do Cebreiro, pero despois tamén, na zona do Barroso, din que hai o anaco que se chama a asadura do abade. A asadura do abade. O abade, só o podía comer ese o abade. O abade, punto. Tamén se chama a asadura do padre, vale? Pero efectivamente... E despois, Leite de Vasconcelos, en Mondín da Beira, di un certo oso con pouca carne, aquí di pouca carne, entón realmente eu teño entendido en cambio que
ese oso que vos digo, que o Atlas eu creo que sí que ten carne, pero bueno, ele aquí di que é un certo oso, sen especificar, con pouca carne, ten o nome de asadura, e a asadura é dada a unha crianza que a come asada. E, xa digo, padre, entón, temos o matador, O abade, o abade, unha crianza, e só homes, vale? Despois, digamos que a idea que eu vexo relucir aquí, vamos a ver tamén, se nos dá tempo, o vamos a ver no último día do entroido, no enterro, non? No enterro, normalmente o que se enterra é o boneco de paio, o meco, pero xa sabemos que hai máis cousas que se poden enterrar. Volvo a poñer entre comiñas a sardiña, perdón, e despois falaremos de que hai tamén a posibilidade de enterrar o porco. E quería sacar despois a relucir outra vez este oso da soa e que só sexan homes, diferentes tipos de categorías deles, pero que só eles teñen dereito a comer este anaco, vale? Que saibades que xa na zona de Alemanha, na zona de Francia, hai unha autora que ti a citas no teu artigo, e eu tamén, que é Claudine o nome, Claudine Fabre Basas, ela fai referencia a esta zona, a esta rexión, onde tamén que a primeira e segunda vértebra da soa que ten de feito unha forma concreta, que chaman é como se fose unha bañeira onde se asoma unha cabeciña, entón eles lle chaman como se fose unha moza, non? E lle chaman a moza na bañeira, a eses dous osos que son a primeira e a segunda vértebra cervical, non? E tamén, isto cita tamén Fraser, e vou sacar de aí o dato, coa carne deste oso o cocen para o día de martes de entroido, e o comen, non? Pero o oso en sí se garda dentro da saca. Espera, estou lendo porque aquí igual me estou mesturando. Perdón, claro, aquí estou mesturando un dato que recollera eu pola zona de Sanxenxo, pero aquí en concreto ese oso o meten tamén na saca onde está a semente para despois cando toque tamén outra vez as labranzas, sementar, pois digamos que a presencia deste oso ten fins protectores e profilácticos tamén, vale? E deixo para o final este dato e enlazamos xa despois co sangue, vale? Entón, a importancia deste oso, da soa, importante entón os datos que podemos achegar nós dende a nosa área para completar os que, por exemplo, Fabre Basas, Fraser, etc. Digamos que xa son datos da zona de Alemanha, de Francia, que manexan xa dende o século XIX, que cando recolleron esa información, non? Entón, ela tamén di que en Venecia esta vértebra é separada do corpo unha vez rematada a recollida de sangue e se fai do sangue do porco, e faise inmediatamente para que a alma do porco non fuxa, vale? Entón pasamos ao sangue. Entón, sabemos que, sobre todo no sur da provincia de Pontevedra, un dos pratos nas matanzas era o sarrabullo, que tamén temos en Portugal, non? Un prato típico de comida. E Sarmiento, curiosamente, distingue o pero Pérez, falaremos despois no entroido del, no martes, e cómese fresco e recheo do sangue e o separa ou diferencia do bandullo, que xa sería un doce que se come un martes de entroido. O problema é que, claro, aquí igual son variedades que igual, ou variacións, perdón, que nos poden confundir, pero que saibades que é un elemento a ter en conta, porque, a parte do que dixen do de Venecia,
en Batalláns, en Santa Eulalia de Batalláns, unha das cousas que fan é meter un ferro quente no sangue para que abra os ollos, vale? Entón, vou empezar a engadir así algúns elementos para que vexades por onde van os tiros. Novamente, Leite de Vasconcelos e Martín Sarmento, a finais do 19, recollen dous datos. Unha na Maía, en Portugal, onde, cando se bota na panela, como din, o sangue do porco, para cocelo, se lle fala. Xa di aquí, debe dicirse que para o sangue crecer, bica, que é a voz con que se chaman os porcos. Este dato é de Leite de Vasconcelos. Pero Martín Sarmento engade outro dato moi interesante, que no Miño di que hai varias maneiras de chamarlle ao porco, non? Pero un en concreto di que el non pode reproducilo na escrita porque é como un estalido redobrado e que se fai só cando se está cocendo o sangue do porco. E entón, que cando están con esa operación, é necesario facer chamar polo animal con esa maneira que el di que non é capaz de reproducir na escrita, e é preciso chamalo como se ele estivese vivo. E a esa operación, no momento en que se está cocendo o sangue, denomínase chamar a alma do porco, vale? Entón, nós aquí, realmente, fora do que digo, do de abrir os ollos, dos portugueses, o de chamar a alma do porco, eu aquí, na nosa área, a verdade que non toquei nada máis. Pero, novamente, na zona sobre todo de Francia, o feito na zona de Vire, non sei se é por Normandía, se non me equivoco, uns días despois da matanza, preto xa do Entroido, os convidados comen todos xuntos oso, sangue, carne do porco, e a isto se lle chama manger l'âme, eu non son de francés, entón non sei como se pronuncia, pero é comer a alma do porco, non? E de feito, tamén en Soria, os torresmos ou roxóns se lles chama justamente a alma do porco. Entón, hai máis datos, de feito Mandianes, no libro de Mandianes, que ele tamén escribiu un artigo sobre a matanza na Limia, e en concreto que a alma do porco reside nas vísceras. A cuestión é que estamos, eu non sei se vos algunha vez, cando os nosos vellos, cando estamos cun animal diante que fai algo que se asemella moito, tanto na acción ou en algo que fai, se asemella a algo que facemos nós habitualmente, se di, ai, mira, é como a nós, fora alma. Non sei se oístes algunha vez esa expresión, fora alma, sempre se remarca eso de que, para deixar claro que son como a nós, pero fora alma, eles non teñen. Pero vemos que aquí, curiosamente, o porco si ten alma, non? E boa a que, digamos que, no artigo tamén o comento, que a importancia para min é este estatuto especial que ten o animal, non? E parece moi interesante o feito de que, comparando co oso, que é outro dos animais que asociamos ao Entroido, estamos falando de dous antropomorfos, pero digamos que se o oso é pola súa semellanza física, postural, pode transformarse nun bípedo, pode andar sobre as súas patas traseiras, cito a un historiador, Michel Pastore, o oso, historia dun rei destronado, vale? No caso do porco tamén é antropomorfo, pero en vez de ser polo seu aspecto externo, realmente, e isto é tamén algo típico que salta na matanza, non? O feito de que cando se abre... É moi parecido aos humanos. Sí, no, e aparte, eu das poucas veces que presenciei aí anos, sendo pequeno, as poucas veces que eu presenciei, unha das cousas que si me chamaba a atención era que era unha das cousas que dicían unha e outra vez, non? A semellanza
do porco, pero por dentro. E a mí eso sí que... E despois tamén algo, e iso sí que me gusta volver a dicilo, non? Esa presencia dobre do animal nunha casa, porque ao mesmo tempo no cortello temos ao animal vivo e despois no dorneiro temos ao animal Animal morto. morto. E entón, sobre todo eso, o estatuto especial que ten o animal. E esa parte me parece moi importante de resaltar. E sobre todo porque, se temos en conta os outros animais que hai a hora de sacrificar, pois volvo a un dos temas favoritos meus, que é o tema da corrida do galo, e o galo tamén ten o seu estatuto propio, sí. Sí. Despois tamén despois xa son máis raros, por exemplo, as vacas, as chapreiras, a matanza das chapreiras para as festas do patrón ou da patrona, a patroa. Entón, o capón de Nadal, no artigo falo tamén do galo do ano, que se comía en Todos os Santos, pero tamén é un dato solto, moi específico, e despois afora temos o ganso de San Miguel en Inglaterra, o ganso de San Martiño en Holanda, o ganso de San Nicolás ou do Nadal en Friesland. Bueno, sí é interesante ver como as características propias destos animais, non? Domésticos e coas súas características propias, e como destaca o porco nese sentido, non? Sobre eles. Moi interesante. Eu descoñecía moitos deses datos. Sí, está moi ben. Eso que falas de profilácticos, non? Das partes do porco como profilácticos, non? O sea, que xa trascende o que é a propia alimentación, non? E o consumo de carne, non? Senón que xa ten un significado totalmente ulterior. Falabas do Pedro Pérez e do Paiol, xa nos metemos no entroido, xa cheo, estuvemoslo mencionando da súa relación matanza entroido, non? Hasta ahora estuvemos relacionando que era matanza co entroido, pero ahora xa nos metemos de cheo no entroido. Aquí hai varios datos interesantes. Mencionabas o Paiolo, Pedro Pérez, explícanos un poquinho máis este dato. Sí, a ver, si nos centramos ou si vemos que... Que é exactamente o Paiolo? A ver, realmente denominan, inda que tamén hai variacións dependendo dos lugares, así, por exemplo, creo que en denominacións poden ser Pai Pérez, o Pedro Pérez, o Pedro, simplemente. Despois temos o Botelo, e o Paio, realmente, inda que poida haber variacións dun lugar a outro, é empregando o que de feito se lle chama tanto ao continente como ao contido, ou como ao embutido que sai ao final, non? O propio intestino grosso recibe estes nomes tamén, non? Se lle pode chamar o Paio, o Pérez, ou o Pedro Pérez, o Pedro, o Botelo, tanto a un intestino como despois ao embutido, que normalmente, a ver, o máis típico sería o de, e aquí me gustaría volver a destacar un dato que me saltou aí pouco, novamente o Eladio, o dicionario de Eladio, cando fala do Botelo tamén di embutido compuesto de carne vieja, pimiento, ajo, laurel e huesos de costilla de cerdo, non? Todo cocido e en tripa gruesa. Entón, unha das cousas que destaca é que leva carne, interésame o que nos di Eladio sobre a carne bella, de porco bello, lóxicamente, leva pel, leva osos, e en algúns casos incluso leva tamén sangue, non? Si algo no que non caíra é nas diferentes
denominacións. Se nos fixamos tanto no Pedro Pérez, en bande, inda que en concreto aí é feito con cabaza, pero aí o que me interesa é a denominación que recibe, non? O Pedro Botelo, Don Pedro. Se nos fixamos tamén en paiolo ou paio, se vamos aos dicionarios, dámonos conta, e con respecto a paio son explícitos os portugueses, no Michaelis, no dicionario de Michaelis especifica, xa din que etimolóxicamente ven do nome de paio, non? San Pelayo, perdón, San Paio, San Paio, vale, paio. E paiolo sería tamén como papanatas, pailaroco, un home simple, pero se nos fixamos en Pedro Pérez, tamén sería como a denominación de un home, o home do común, non? Un home común. Entón, a mí, aí sí que me interesa, hipótese que lanzo aos ventos, e non vaya máis alá diso, non? Pero si nos, como antes citáramos o tema do, como chama, o tema dese anaco de carne que se guardaba do martes ao domingo de Pascua, e dixemos que había que en Irlanda tamén facían o mesmo, non? A cuestión é que non teño ni idea como se pronuncia tampouco isto, Tad and Gamry, ni idea, que un autor irlandés, ao traducilo ao inglés, chama Tim the Winter, e, claro, eu a hora de traducilo eu, como ese Tad é como se fose un nome común, sería como o noso Pedro ou como o noso Xan, non? E no artigo, justamente para evitar confusión con respecto a ese embutido noso chamado Pedro, decidín traducilo por Xan, pero ahora mesmo non estou tan seguro si a mellor debería de telo traducido justamente por Pedro. Por Pedro. E casalo justamente ese con Pedro do inverno, exacto, Pedro do inverno irlandés co noso Pedro Pérez, non? Deixo aí. Deixas aí a... Interesante conclusión. Sí. Despois, claro, está tamén o tema do bandullo. Sí. E aquí tamén quero resaltar algo que tamén nos pasa desapercibido, non? O bandullo tamén, o 12, que tamén pode recibir o nome de tripón 12, buchelo, tamén, pero o típico, máis extendido é bandullo, non? E se garda normalmente para un martes de entroido, pero cuidado porque eu xa Carré Alvarellos, o dicionarista, tamén o topa, cita como comida típica de Ano Novo, e en Vilaboa do Morrazo o bandullo tamén se comía na Pascua, pero tamén non é nada sorprendente, que moitas cousas que a mellor asociamos a unha data concreta os podemos ver desprazados no tempo e se elixen outras datas sinaladas para comer. Entón, eu aquí tamén quero destacar algo que tanto Pedro como o bandullo, tanto ese embutido como ese 12 propio do martes de entroido, ten asociado unha cantiga ou un refrán máis ben, non? O típico é o Pérez e Mailo Bandullo fan unha festa no Cabo do Mundo. Ben, na zona de Pesqueira, Salvaterra, na zona de Morgadáns, Gondomar, e engaden ainda algo máis, non? O Pedro e Mailo Bandullo por unha festa ao Cabo do Mundo, o pai, saltei dun a outro, e o Pedro, como era bellaco, metíalle a 3, 4, 5 no saco, vale? Eu aquí, algo tan inocente como este refrán, justamente, e volvendo ao libro de Fabre Basas, de Claudín Fabre Basas, ela, na zona dos Pirineos, di que hai tamén un embutido que se fai justamente tamén con a tripa gorda, que leva tamén sangue, leva diferentes carnes, etc., e lle chaman o Cabo do Mundo, leva tamén osos, carne, sangue, e chamanlle tamén o Cabo do Mundo, non? Curiosamente, non?
Sí, entón, deixo aí, vale? Que casualidade, non? Claro, a ver, todos estes datos aquí, e reitero nisto, para min o importante é mirar cando volvamos a post-COVID, cando poidamos ir outra vez Ao campo. ao campo a perseguir velliños coa grabadora, Sí. pois que ver con outros ollos, non, estes datos, ver e cando toquemos este tipo de temas, ter isto en conta. Sí, o que dicías antes de estandarizar como unha especie de cuestionario, non? O sea, xa saben destos datos, averiguar se teñen un fondo, averiguar de onde ven ou se son cousas descolgadas, superficiales, non? Interesante. Bueno, e xa para ir acabando esta entrevista, tócanos falar sobre o final do Entroido, non? O testamento do porco e o enterro da sardiña. Fálanos un pouquiño destes temas. Sí, a ver, con respecto ao testamento do porco, só dicir que, a ver, o típico é o testamento do galo, o testamento do santo Entroido, hai máis, hai o testamento do burro, curioso tamén este que en algúns sitios, na zona de Ourense, aí me comentado que só se podía facer cando nese ano realmente morrera un burro, senón non. Vale? Estou falando do testamento do burro. Bueno, no caso do testamento do porco, que saibades que houbo un testamento do século VII que de feito refírense a este testamento o San Xerónimo, Erasmo e bueno, no escudo de Bakhtin, de Mijael Bakhtin o cita, non é algo que cita, pero pouco se sabe, non? Eu aquí, e este dato, doime non telo incluído nese artigo, porque o tiña, pero no momento en que non me acordei. Adoita pasar. Sí. Aquí en Pontevedra temos Marín, que é unha das grandes referencias en canto ao enterro da sardiña, vale? Sí. Hai máis datos, hai máis lugares onde se facía e se fai. Claro, a cuestión é que todos os investigadores citan ou dan como orixe do enterro da sardiña o Madrid do século XIX. Vale. Entón, ese dato que se me quedara fora é que Madoz, o Pascual Madoz, 1847, el xa di que, falando entón dese enterro da sardiña en Madrid, di que, sin embargo, lo que parece positivo es que en lo antiguo, cuando se comía de vigilia toda la cuaresma, se acostumbraba a enterrar una canal de puerco a que se daba el nombre de sardina, cuyo uso se ha corrompido con el significado que hoy se da a este pescado. Vale. Despois, uns anos máis adiante, Pedro Felipe Monlau, en dúas obras diferentes, especifica, non? Entón, di que, cando se comía de vigilia toda a cuaresma, el primer día deste santo período se enterraba una canal de cerdo, llamada sardina, entre los tratantes de esta especie de ganado, dando muerte o despidiéndose de la comida de carne. A cuestión é que, claro, estivemos enterrando sardiñas, realmente o que tiñamos era que ter enterrado porcos. Claro. E aquí o importante é que xusto en Abanqueiro Boiro, e o primeiro que me comentou que había esta tradición foi justamente Rafa, é que en Abanqueiro, en lugar de Boiro, teñen o enterro do oso. Oso, con o aberto. Vale? O enterro do oso. E no artigo, a verdad que teño que correxir un dato. Digo un martes de Entroido, pero non. O sea que é, no domingo de Piñata, ia a procesión dende o cruceiro, que é do barrio da Aldea Grande, que pertence ao Abanqueiro, vale? Ahora quero correxir o dato. Entón, no domingo de Piñata, ia a procesión dende o cruceiro
no barrio da Aldea Grande, ata a casa dos últimos casados ese ano, vale? E onde ían entón dende ese cruceiro en procesión, o seu cura, coas súas choronas, elevando un oso. Iso sí, fun alá, preguntei, e non me souberon especificar, me dicían que era un oso calquera, vale? Si me chegan a decir que era o oso da Shoah, tal, pero no. Botamos lume artificial. Botamos lume, no. Porque só me dixeron que un oso, sen especificar, é que se enterraba no quinteiro da casa dos que acababan de casar, non? Entón, para min, este dato, complementado O dato da sardiña de Madrid. A Cerdina, o enterro da Cerdina, o feito de que en Abanqueiro o enterren no quinteiro dos casados novos, a min, claro, para min é fundamental porque enlaza con algo que xa ficara no seu momento no traballo sobre o entroido de Vilaboa, e onde digo que cito tamén, e con isto xa remato, con isto xa remato, que en Tomonde, que pertence a Cerdedo, e tamén en Sabucedo, que bueno, son limítrofes, e Sabucedo, se non me equivoco, é a Estrada, non? Creo non confundir. E entón, neses dous lugares, fan no entroido facían uns bonecos de palla, non? E eran os rapaces, bueno, a mocedad, os rapaces os encargados de ir polas casas, perdón, eran os encargados de ir a buscar a palla, pero a que casas iban? Ian só especificamente a casa dos casados novos, eran eles os que tiñan que entregar a palla coa que ian a facer os entroidos, non? E remato, porque no Ribeiro, pola zona de Ribadavia, justamente ese boneco que facían, chamo o meco, para non confundirlo, ¿no? Pero bueno, o entroido, santo entroido, en forma de boneco de palla, era levado tamén, creo que en Francelos. E en Francelos o levaban á casa daqueles casados novos que durante ese ano de casados non tiveran fillos. Entón, levabanllo para que la empreñara. Ese entroido quedaba durante ese ano, quedaba na casa e din que era man de santo, nunca santo entroido, porque esa parella ao cabo do ano tiña descendencia, vale? E entón volvo a lembrarvos, remato, o tema dese oso que na nosa zona se comía, só podían comelo os homes, padre, tal. E claro, deixo tamén no aire si ten que ver algo con ese poder fertilizante ou xeneratriz protector, benéfico en xeral. E aí o deixo. Bueno, pois moitas gracias por esta entrevista. Un tema máis complexo do que parece, non? Xa o que dicía eu ao principio, máis alá da festa gastronómica e así superficial do porco, parece subxacer un fondo descoñecido, pero que haberá que averiguar. Como ben dís, cando se acabe isto da COVID e todo iso, pois volver ao traballo de campo e a ver se pois podes afondar máis no tema, porque a verdad que é moi interesante e moi profundo. Moitísimas gracias. Con isto rematamos as 9ª xornadas do entroido sobre Galiza. Espero que vos gustaran e ata o ano que ven. Chao.